Homenaxe multitudinario aos traballadores de la Onza de Oro. As festas da Ribeiriña Conchido regresaron por todo o alto. Despois de anos en festas propias, a Ribeiriña o Conchido volveu a desfrutar do seu. A esplanada e paseo recentemente inaugurados acolleron esta celebración que contou cunha gran resposta da veciñanza do lugar que se achegou a desfrutar de todo o que preparou a asociación veciñal. Fai un ano para nós era impensable ter isto aquí na nosa aldea. A aldea que nos viu crecer. E para nós é o maior orgullo traer hoxe esta festa aquí diante de todos vós, sobre todo dos nosos veciños e veciñas. Foron meses de moito traballo, de moito esforzo, de horas adicadas á organización deste día. E aínda agora non nos creemos que estemos aquí. A axuda e o apoio recibido por parte da nosa veciñanza durante os últimos meses era máis que suficiente. Pero a gran cantidade de xente que sodes aquí hoxe é a maior recompensa que podíamos obter. Nesa mesma esplanada na que o sábado se celebrou a festa, hai anos desenvolvía o seu labor a fábrica La Onza de Oro. A factoría pechou as portas no 1998, logo de 90 anos de actividade, e parte dos seus traballadores foron homenaxeados nesta celebración. Sen dúbida, esta festa hoxe non tería sentido sen facerlle un homenaxe a toda esa xente que traballou nela. María Zapateira dicíame: para min e a miña familia era todo, o único soldo que entraba na casa e o cal nos permitía vivir. Cando faltou foi un golpe moi duro. Ramonita dicíame: estiven durante 21 anos traballando en La Onza de Oro e non houbo día no que non fose feliz a traballar. Miguelo Palmeirán e a súa muller dicíanme: foi o mellor traballo que tiven na miña vida. Se tivese que dicir algo malo da fábrica, non sabría dicircho. Pola súa parte, Eva Muñiz dicíame: no pouco tempo que estiven ali, portáronse tan e tan ben conmigo que recordo aqueles anos cunha felicidade inmensa. O escenario tamén subiu Alicia Padín, que en entre emoción do momento recordou a súa historia vencellada á Ribeiriña e a La Onza de Oro. Eu xa nací na Onza. Levou unha vida inteira porque... vos xa o sabedes, os que traballábamos aquí xa o sabedes. Éramos unha familia e non é o mesmo unha empresa ao uso que unha fábrica como a nós, porque non era só o capital, era o traballo, era o capital humano. Ese capital humano que se fixo entre todos e todas. Tocounos un momento precioso. Tocounos un momento de desenvolvemento industrial inicial en Galicia, a transformación de todo o sector conserveiro. Acordades vos como me acordo eu. Traballábase o bonito na campaña, a sardiña. Por que había a Rambla? Por que entraba a sardiña e se salvardeaba? E destacou o bonito que foi vivir eses tempos e a unión que había entre todos os traballadores. Agora, unha placa recorda os tempos pasados, os anos marcados por La Onza de Oro na Ribeiriña e nos seus veciños. Logo deste momento cheo de emocións, a festa continuou con música e co pregón a cargo de Javi Maneiro. Non faltaron produtos do mar, polvo que fixo as delicias de toda a xente que se achegou á Ribeiriña o Conchido para vivir esta festa de novo tras tantos anos.